Moi bo día. Moitísimas grazas á sección de pensamento e ao Consello da Cultura Galega no seu conxunto por a posibilidade de participar nunha actividade que a min personalmente non me podería interesar máis do que me interesa a todos os niveis e ademais penso que non somente pola efeméride ou pola conmemoración que estamos a facer a respecto dunha cuestión mundial como é a liberdade de prensa, sino precisamente por unha cuestión de reflexión imprescindible na sociedade na que estamos a vivir. Si, ademais de poder compartir e estar aquí para presentar a un xornalista a quen admiro moito e ele o sabe, pois, francamente, é un placer. Marcos, e moitas grazas a quen fixo posible isto. Bueno, liberdade de prensa este ano está dedicada no ámbito mundial ao xornalismo baixo o asedio digital, que dúbida cabe que o futuro xa chegou para quen somos moi veteranas nisto da comunicación. O mundo digital era un futurible que pensamos que non íbamos chegar a coñecer e hoxe está aquí. Desde logo, cando se redactou o artigo da Constitución, o artigo 20, que fala precisamente destas liberdades, como liberdades e dereitos fundamentais, pois penso que en ningún momento se pensou na posibilidade de que houvese medios, sexa de difusión, de información ou de comunicación, como antes se dixo, é outro temazo para algún día centrar, que poderan ser case que unipersonais, e que poderan chegar a ter tanta incidencia na opinión pública, nas reaccións dos públicos, nos movimentos sociais. É unha situación absolutamente nova, moi diferente daquela que Marcos analizou magistralmente na súa publicación sobre a prensa galega na transición. Sin embargo, creo sinceramente que precisamente Marcos é unha das persoas, non serás o único, pero moi acaído para analizar isto, porque xa hai un esquema no teu traballo de análise, e entendo que a análise, a parte do contexto histórico, da realidade actual, é unha análise que ten tanto en conta o mundo empresarial como o mundo profesional, como tamén a análise dos públicos. Estou expectante por escoitarte, non te quero roubar máis tempo, alén de dicir algo sobre ti, que todas te coñecemos, pero corresponde dicir que, bueno, que és un fillo da diáspora, cousa que nesta casa sempre nos interesa, un galego de Uruguai, que traballou en moitos medios convencionais, como La Voz de Galicia, como Diario de Ferrol, algúns que empezaron sendo convencionais e acabaron sendo tamén de outro tipo, como Tempos Novos, estiveches en Vieiros tamén, que foi un anticipado dos medios digitais. Evidentemente, o teu traballo en praza pública neste momento é o que máis, digamos, te proxecta. Fuches director tamén de praza pública, sabes o que é xestionar un medio. Son cousas, ti non estudias na facultade para xestionar un medio, pero xestionar un medio é unha grande escola de aprendizaxe. El ten moitas investigacións publicadas, a súa curiosidade demostra que é unha persoa comprometida polos temas que trata, ciberpolítica, xornalismo digital, historia do xornalismo, o coordinador do volume sobre o 15M en Galicia, A Praza é Nosa, autora, ademais, dun libro, dunha publicación moi chula, moi bonita, que é A Galicia de Mailog, que é unha fotobiografía. Bueno, coordinaches, como decíamos antes, nada menos que o volumen de Quen construe a democracia. Diso vamos falar, verdad? Sí. Pois deixamos co público. Sí que me comentoume Marcos que vamos intentar deixar 10-15 minutos para que poida haber un coloquio. Si vemos que si tes que esgotar todo o tempo, evidentemente o tempo é teu. Si non, pois facemos un coloquio de 10-15 minutos. Moitas gracias, María Xosé. Eu tamén me alegrei moito cando vin que ia ser ti a miña presentadora por admiración e por ser xornalista e por ter coñecido moi ben o que era o xornalismo nese momento, nesa época, e o que é o xornalismo e o que é a realidade hoxe, que analizas tamén moi ben. O tempo é flexible, vou intentar concentralo o máis posible, non falar máis de media hora para deixar un anaquiño para o debate. Ainda que teña algúns materiais, todos son opcionais, vou descartar algún seguramente, pero sí que quería comezar cun vídeo. Un vídeo un pouco de, bueno, para quentar motores e para simplificar algunhas cousas. É máis unha metáfora que outra cousa. Vai un ano por diante, malo será, non?
Mira, mira, mira cómo escapan, cómo escapan. ¿Cómo estás? Ha un vídeo histórico. De verdad que recuperado sí o no. No, bueno. bueno, está bien. Ay, sí me gusta. Bueno. Nada, ahí está. Bueno. Absolutamente. ¡Gobierno de dimisión! ¿Cómo estamos, amigo? No, que non pase nunca máis, xa me faltaría máis. A ver, veña, vamos a seguir subindo. Hai que seguir o programa, hombre. Claro que sí. Non nos queda máis remedio que seguir o programa. Non hai máis remedio que seguir o programa. Bueno, amigos, a ver si... Home, un paquete. Vamos a ver. Que é o que nos pasou por aquí? No, eu con educación, home, con educación... Exacto, con educación... Sí, con educación. Pero con educación. No, súbete aquí, home. No, súbete, por favor, home, claro. Pero con educación, A ver. ¿Ves? Mira, este país está sufrindo moito. E hai responsáveis políticos que teñen que asumir o que teñen que asumir. Muy bien. Veña, claro, sí, con educación. Si o bonito de todo esto, que estamos creando entre todos durante tanto tempo e con esforzo que se chama democracia, o lindo de todo isto que se poida falar con educación libremente o que un quera. Si eso é o bonito do mundo, non é? Claro que sí. De onde vides? De Pontevedra. De Pontevedra. Veña, un saúdo para Pontevedra. Un saúdo de corazón para Pontevedra. Un saúdo para Pontevedra. Traio este vídeo que en realidade non é idea miña realmente. O Leo Iarremecajo, o cantautor punk, adoita introducir as súas cancións con historias ou con algunha mensaxe. Unha das súas cancións, que non recordo cal era, a introducía facendo referencia a este momento. O 3 de xaneiro do ano 2003, en medio da crise do Prestige, un grupo de manifestantes, de protestantes, irrumpe en directo en Lugar, que é o gran programa da televisión de Galicia. E dicía Leo que a liberdade de expresión ou a liberdade non era poder dicir algo unha soa vez, senón que era poder dicilo dúas veces. Porque unha vez o podes dicir moi facilmente, podes irrumpir nun programa e facelo. Non te van parar no medio do directo. Pero a liberdade sería poder facelo a semana seguinte tamén. Dende logo non pasou a semana seguinte porque seguramente se tomaron medidas para que isto non sucedese. Bueno, isto é unha metáfora simplemente para dicir que hai moitos tipos distintos de liberdade e de censuras. Hai unha censura que se exerce de forma moi férrea, antes de que chegues ao lugar xa te paran os pés. Hai outra censura que se exerce de forma máis silandeira, non? Isto é unha metáfora, simplemente, para falar de que son moi distintas as censuras nunha ditadura e as censuras nunha democracia. E mesmo en certas democracias son tamén distintas as censuras e as vías en que se exerce. Ás veces hai un censor que con un lápiz vermello tacha as cousas antes de que saian, noutras as cousas saian e os castigos veñen despois, e noutras a censura utilícese esta palabra ou outra, podese poñer límites, podese poñer outro tipo de palabra que defina, se exerce a través de un mecanismos de autocensura ou nunhas estruturas de poder e de relación entre poder e os medios que fan que os medios non sempre poidan dicir o que queren dicir e que fan que, sobre todo, a realidade que se transmite á sociedade se moldee nun sentido distinto. Non quero entrar no debate sobre a palabra censura, pero podemos dicir que a censura existiu no pasado e existe no presente. Os límites á liberdade de información e a liberdade e o dereito á información existiron no pasado e existen no presente. E existirán sempre que alguén non queira que unha parte da realidade se transmita ou que unha determinada mensaxe se transmita. E este alguén poden ser grandes poderes públicos, poden ser grandes poderes privados ou os dous. En realidade, dice que o xornalismo é o xornalismo de verdade, non? É facer público, dicir aquilo que alguén non quere que se coñeza
e que todo o que non sexa iso é literatura. Estou bastante de acordo. Hai moitos tipos distintos de xornalismo, pero o xornalismo que cambia a sociedade, dende logo, é ese xornalismo un pouco máis valente. Eu na miña intervención, procurarei non estenderme demasiado, vou falar do presente, pero vou comezar dende o pasado. Eu por investigación, por estudo, coñezo sobre todo o tempo da ditadura, da transición, e por experiencia profesional coñezo o tempo actual e intentarei poñer os dous en comparación. Dende logo, a ditadura durante o franquismo era moi distinta, a censura durante o franquismo era moi distinta á actual. Existía ese lápiz vermello, existían, evidentemente, uns mecanismos moito máis férreos, e hoxe non existe esa censura tal como se coñecía daquela. Os límites non son tanto legais, aínda que algún hai, senón que son económicos. No título desta xornada falase de silencios, é un concepto moi interesante. Seguramente, o silencio é a palabra clave, pero seguramente antes a clave eran eses silencios, os ocos, aquilo que non se dicía ou esa parte da realidade que nin se podía dicir e, por suposto, non chegaba á sociedade. Hoxe se pode argumentar que non hai silencio, que, dende logo, é todo o contrario. Hai un ruido continuo, unha voráxine, e que todo pode ser dito e todo pode ser transmitido. Pero non sei ata que punto todo é percibido. A porción de realidade que recibe a sociedade, dende logo, é limitada. Pode que tan limitada como antes, porque, ao final, tamén cada persoa, a sociedade ten unha capacidade de percepción limitada no tempo, limitada no esforzo. Por tanto, hoxe tamén hai silencios e ocos, e temas que non se tratan, e cousas que non se contan. Vou empezar polo pasado. Como era a censura durante a ditadura? Eu, na miña investigación, analicei como eran os medios, sobre todo neses últimos anos da ditadura e na transición. Falei con moitos xornalistas da época, que me puideron dar, ademais da propia análise que fixen eu da hemeroteca, a súa visión. Moitos destacaban, cun pouco de nostalgia, aínda que a nostalgia, ben dicía Ángel Vence esta semana nun artigo sobre Teima, que non debíamos confiar demasiado na nostalgia, que se cada veces ata case había máis liberdade, porque polo menos a censura era tan evidente que era máis fácil vadeala. Dicía un dos entrevistados que antes o censor o vías pasar no cabalo, e agora o censor é unha figura máis etérea, que está nun despacho e que non a ves, que non podes combater, pero que, ao final, os límites que che impón a ti personalmente como xornalista e os medios, a nivel económico, sobre todo, son igualmente duros. De todos os xeitos, seguramente sería inxeño, inxusto e errado dicir que antes os medios estaban mellor que agora, e que había máis liberdade. Dende logo non é así. Unha ditadura é unha ditadura e as persoas que a viviron sabedes que eses límites duros, ás veces sufrían mesmo no corpo, e hoxe os límites son outros, cada tempo é distinto e cada xeración ten que xestionalos dunha maneira distinta. No comezo do franquismo, ademais, a ditadura era moi distinta de como era no final. No franquismo existiron dúas leis de prensa, unha primeira do ano 38, aplicada, creada durante a guerra, e de inspiración fascista, moi inspirada nas leis que nese momento rexían en Italia. Nesa lei definíase a prensa, vou citar literalmente, como un resorte político educativo que el Estado debe no solo ya controlar por medio de la censura previa, sino inspirar en gran medida, señalando los caminos que debe seguir la exposición de los temas político-nacionales. A prensa debía estar en todo momento ao servizo do poder da ditadura, nese caso. Non había espazo para o disenso. A política comunicativa do franquismo consistía neste modelo no que, por un lado, había un factor defensivo de censura previa e outro ofensivo. Por unha parte, unha organización de medios propia, tamén en prensa escrita, e tamén de control político, mediante a designación de directores dos medios privados, de sancións, de insercións obrigatorias, de consignas, da emisión do parte na radio de forma tamén obrigatoria.
Neses medios privados nos que o director era teóricamente elixido libremente, en que evidentemente cun gran peso por parte das autoridades do Estado franquista, o propio director exercía como censor, non? Dentro de cada medio era a súa responsabilidade o que se dicía e o que non. E, de feito, cando algúns medios avanzada a ditadura, non? Podemos falar xa dos anos 60, sí que habrían algunha fenda, non? Nesa política, neses límites, case sempre era por xornalistas valentes que contribuían a rompelo e por directores valentes que facían ou deixaban facer. Despois chegou a lei do 66. A ditadura nese momento era distinta, tiña un xeito distinto de exercer o seu poder omnímodo. Nesa lei do 66 había máis liberdades formais, eliminábase a censura previa, eliminábanse as consignas, creo que en algún momento no artigo 2, penso, destacábase que a base da norma era a liberdade de prensa e que se podía dicir todo sempre que non atentase contra as bases do réxime, non? É dicir, había unha liberdade total sempre que non se contase o que non se quería que se contase, non? Pero esa lei do 66, dende logo, abriu fendas, foi ben recibida polos medios, pero precisamente porque abría esas liberdades formais, tamén amplificou un elemento que foi moi importante nese momento e que segue a selo agora, non? Esa autocensura, non? Os medios podían contar máis ou menos o que quixesen, pero sempre había despois a posibilidade de sancións moi duras, con xornais que foron directamente pechados ou mesmo físicamente eliminados, non? Como o xornal o Madrid. Os xornalistas e os directores, de novo, de forma redobrada, exercían como censores e autocensores de cara ao público. É moi interesante, non? Falando dos silencios, vou traer un exemplo da ditadura brasileira que, bueno, sempre se comenta. En España a censura podía ser vadeada de algún xeito, podía ser, analizando a hemeroteca, podense observar esas fendas, pero no Brasil da ditadura a censura, o lápis vermello, facíase evidente moitas veces, non? Pola propia acción dos medios, dos xornalistas e dos directores. Como se facía evidente esa censura? Despois falarei sobre o importante que as censuras sexan visibles e visibilizalas, non? Porque cando a censura non se visibiliza parece que non existe, pero existe. Na prensa brasileira da ditadura existiu unha censura previa na que artigos, temas eran eliminados e a reacción de algúns medios de comunicación era ou ben deixar eses ocos en branco, facendo visible, facendo evidente que por ali pasara un censor, cubrilo con publicidade en espazos onde esa publicidade non é habitual e, polo tanto, é evidente que aí está pasando algo, non? Como nunha portada, con cartas ao director, non? Cartas dos lectores, como neste caso, tamén inserida en portada, cosa que non é habitual, e iso que fai que a censura se visibilice. Aquí están os ocos en branco, non? Nada tan evidente como un silencio e un oco para deixar claro que aí houve unha censura. Ou un espazo negro, non? Neste caso tamén unha publicidade, unha autopromoción do xornal. Aquí, de feito, o xornal fai unha autopromoción na que se destaca esa censura nun editorial, facendo eses ocos, deixando evidentes eses ocos que eran habituais na prensa dese momento en Brasil.
no que, ademais, bueno, isto se explica con que unha ditadura que tamén pasou por épocas distintas, unha ditadura que tivo a súa parte de brutalidade, pero tamén tivo a súa parte de xestión dese poder como se facía no franquismo dos últimos anos, non? Ás veces con unha certa flexibilidade, non? Unha certa apertura, que en ocasións non era tal, e iso compaxinábase cunha estrutura de prensa en Brasil con medios moi fortes, non? E grupos empresariais moi fortes, que non sempre aceptaban ben a censura. Aquí outro exemplo, penso que... A veces mesmo se inserían extractos de obras literarias, neste caso de Os Lusíadas, de Camões. Cartas ao director, publicidade e os propios ocos en branco. En España penso que non tivemos diso, aínda que cando un artigo era retirado, supoño que pode haber alguna investigación ao respecto. Non había ocos en branco, pero sí había sustitucións. Pero en Brasil, con esta estrategia, o que se conseguía facer visible a censura. É dicir, algo que nunca convén a quen se exerce. Nesa lei do 66, que ademais era convenientemente ambigua, é dicir, a lei fronte a outras que eran moi estrictas naquilo que se podía e non se podía facer, esta deixaba a man libre, posteriormente, o administrador, os gobernadores civis, o Ministerio de Información, para sancionar a posteriori cando aquilo que se publicara non correspondía co esperable ou co conveniente para o réxime. Simplemente un par de exemplos, non tanto sobre a censura, pero penso que é interesante que no momento en que se estaba debatendo a lei de prensa do 66, xusto coincidiu coa caída das bombas en Almería, en Palomares. É un bo exemplo dun tema que, evidentemente, os medios durante a ditadura trataron de forma moi sesgada, no que houve unha tensión co poder, e todo iso coincidía cun debate sobre unha lei de prensa que se afirmaba como liberal e que se afirmaba como un paso adiante, que deixaba toda a liberdade nos xornalistas. Temos outro exemplo, neste caso, dun xornal asturiano, que era da prensa do movimento, dese momento, prensa do Estado. Xusto non trouxe exactamente o exemplo que quería, pero sí. Durante o debate da lei de prensa, hai información internacional importada que, como despois analizarei, cando nun Estado normalmente non se quere que se fale dun tema, recórrese moitas veces a información internacional, que sempre queda moi afastada. O exemplo que quería traer era tamén de la Nueva España. Era moi curioso como, fronte a unha crónica sobre o debate da lei de prensa, a outra metade da portada estaba dedicada á visita do ditador, a unha visita turística, igual que aquí facía en Galicia o Chelo, para pescar, pois en Asturias non recordo que río era ou que montaña era, a metade da portada está dedicada a unha información evidentemente insustancial e de homenaxe, alabando o réxime. Podemos chegar xa á transición. A transición, evidentemente, un tempo no que estoupa a liberdade, é dicir, no que todo está en movimento, todo está, as bases do réxime, que xa estaban debilitadas nos últimos anos, unha vez que morre o dictador, nese primeiro ano, finais do 75, 76, os medios comezan a aferrarse ás poucas fendas de liberdade que teñen. Nese momento, o propio labor dos xornalistas dunha xeración moi nova, que entra nese momento nos medios, unha xeración, ademais, politizada, cunha ideoloxía esquerdista en moitos casos, é moi importante para ir vadeando, para ir rompendo esas censuras e eses límites. Moitos dos xornalistas cos que falei destacan ese tempo, ese ano 76, 77, 78, como un tempo de gran liberdade, aínda que ata o ano 77, ata o mes de abril, precisamente, xusto coincidindo tamén coa legalización do PC, a lei de prensa seguiu vixente, pero xa antes as sancións eran menos duras, era un momento no que o poder tamén estaba un pouco a velas vir, estaba un pouco a ver
tanto gobernadores civís como aqueles que estaban comezando a ocupar o poder, neste caso a UCD, tampouco querían mancharse nun escenario na que todo podía cambiar, en realidade, non? Todo estaba un pouco no aire, e iso deixou durante uns meses, uns anos, un tempo de moita maior liberdade para os xornalistas. Maior que actual, menor que actual, diferente, dende logo. Algún dos xornalistas cos que falei, penso Lois Caeiro, dicían que aqueles señores da UCD estaban estreando a liberdade, non? Moitos viñan do franquismo e tiñan mala conciencia, non? Porque, por tanto, podíamos chamarlles franquistas e non pasaba nada. As estruturas de poder, aínda que a UCD herdou gran parte desas estruturas franquistas, tamén estaban sen construir. E as empresas informativas tiñan, polo tanto, unha maior independencia económica, non? É dicir, a partir dese momento, eliminadas as dependencias normativas, legislativas, ou a maior parte delas, e os límites impostos pola forza de seguridade, o factor económico comeza a ser o máis importante, non? Que é aquilo que limita a liberdade dos medios? A economía. A economía, chámaselle subvencións, chámaselle publicidade. Publicidade que é privada ou é pública. Entón, os medios pasan a depender dos grandes anunciantes privados e tamén das administracións públicas que lle conceden ou lle negan publicidade. Nese tempo de cambio na transición, no que ademais había un gran consumo de prensa e os xornais acadaran, polo tanto, unha independencia económica porque vivían dos seus lectores en gran medida, dependían menos dos grandes poderes públicos e privados. Todo iso cambiou, tamén o relatan gran parte dos xornalistas cos que falei, desa xeración que comezou a traballar ou traballou nos anos 70, 80. Todo isto cambiou en Galicia cando se institúen e cando se van construindo as novas institucións, sobre todo as autonómicas, tamén as outras, non? É dicir, nun momento, unha vez que se asentan os cambios políticos da transición, digamos que as estruturas da administración comezan a traballar a un ritmo como o coñecemos actualmente, e, dende logo, cando as estruturas autonómicas comezan a fortalecerse, esas propias estruturas comezan a ter máis poder sobre os medios de comunicación. Dicía Caeiro tamén, que a capacidade de presión é, máis que nada, unha capacidade de presión económica, porque un gabinete de prensa por si só, sen esa capacidade de presión económica detrás, non presiona nada, non? Pode asulagar con chamadas, bombardear, pero, dende logo, se non te pode opoñer unha ameaza de retirada de publicidade ou de premio de publicidade, o seu poder diminúe moito. Dicía Gonzalo Navaza que aquí o poder comeza a influir cando se establecen as institucións autonómicas e cando comeza a haber diñeiro, non? Hoxe vivimos nun tempo semellante a eses anos 80, dos que falaban os xornalistas. Os medios de comunicación son moi dependentes dos grandes poderes privados que lle ponen publicidade e dos grandes poderes públicos. De feito, en Galicia, por unha estrutura de prensa determinada, de medios de pequeno tamaño, de medios, que aquí falo de prensa impresa, de medios de carácter local, moi dependentes dos seus poderes locais tamén, esta dependencia é maior que seguramente en grandes medios que teñen outro tipo de eivas e de límites, moitas veces derivados das súas estruturas de propiedade, pero en Galicia os medios, o límite que teñen é a súa relación co poder público. Iso nos leva á actualidade. Como é a censura hoxe, chamémoslle censura, límites, nun Estado democrático, nun sistema de liberdades ou de liberdades formais, na que finalmente falta a pata da liberdade económica moitas veces para os medios. Penso que, sobre todo, temos que deixar de pensar na censura ou na liberdade de prensa como un xogo de branco ou negro. Hai grises, hai épocas moi distintas, e así como os medios cambiaron moito, non teñen nada que ver eses medios que existían hai 20 ou 30 anos
co tipo de medios e de consumo mediático que se leva a cabo na actualidade, tamén cambiaron os límites e a forma en que se exercen dende o poder. No pasado, repetímonos de novo o lápiz vermello, non? A ditadura era relativamente sinxelo, ou podía serlo para un poder, conseguir que unha información non se publicase, non se difundise. Hoxe, en cambio, hai unha multiplicidade de canles. Digamos que se pode publicar todo, ou case todo. Hai límites formais, non? É dicir, de feito, hoxe supoño que en algún momento falarse da guerra, nunha situación de guerra en Ucraína como a actual, estánse vendo que mesmo na nosa sociedade se impoñen novos límites á liberdade de prensa e de información. Pero, noutro tipo de condicións, os límites son máis silandeiros, máis silenciosos e máis sutís. Parece que todo se pode dicir a través dun medio de comunicación, a través das redes sociais. Pero hoxe o control exércese sobre todo no outro lado da canle, no receptor. Contrólase que o receptor non reciba esa parte da realidade que se quere ocultar ou que se quere difuminar. Todo o mundo pode recibir todo, pero como os tempos son limitados, en realidade a percepción que unha sociedade ou cada persoa individualmente ten da realidade acaba sendo moi mediatizada por unha serie de controis que son fundamentalmente económicos. A opinión pública é un mecanismo de simplificación. Aínda que as mensaxes son case infinitas, ao final a opinión pública está dominada cada día por 3, 4, 6, 7 grandes temas e a porción de realidade que unha persoa coñece é profundamente limitada. Os medios, aínda que hoxe teñen un funcionamento distinto, sobre todo na forma en que chegan ao lector, o ointe, o espectador, esencialmente seguen cumprindo as mesmas funcións que cumprían hai 30 anos ou hai 100 anos. Analizan a realidade e dese conxunto infinito de temas seleccionan algúns, os filtran, ofrécenlle esa selección ao receptor e ofrécenlle esa selección de forma moi mediada. Durante un tempo pensábase que os medios simplemente elixían aquilo que a parte da realidade que o espectador recibía. Os 5, 10, 15, 20 temas que o espectador iba a ler, iba a coñecer nese día. Simplemente facía unha escolla e despois o lector era o encargado de analizalo, de interpretalo, de formarse a súa propia concepción do mundo. Hoxe en día, sexa un medio máis obxectivo, máis subxectivo, introduza máis ou menos subxectividade nas súas informacións, tan só o feito tan só a forma en que o medio selecciona, interpreta, contextualiza unha información en relación con outras, acaba determinando a forma en que o espectador, en que unha persoa lee, analiza e interpreta a realidade. Os medios hoxe en día xa non nos din só sobre que pensar, senón tamén nos din como pensar sobre iso e, polo tanto, que pensar sobre un tema. Esa simplificación de temas, sobre todo, o feito de que cada persoa e a sociedade no seu conxunto estea tan só atenta a 3 ou 4 temas cada día e, por tanto, cega aos outros 1000 que podían requerir, que podían merecer a súa atención, provoca moitas veces mecanismos de espiral de silencio, como foi teorizado por Noel Neumann. Cando nun momento dado un tema ou unha interpretación dun tema é tan dominante que mesmo aqueles que previamente pensaban naquela cuestión dunha maneira distinta vense en minoría ou nunha minoría aparente. Cando todos os medios están bombardeando nunha dirección, esa persoa parecelle que só ela un par de persoas máis pensa dese determinado xeito. Esa persoa acabará por non discutir en redes sociais sobre ese tema, acabará entrando nese silencio. E mesmo
acabará caendo nesa outra interpretación que anteriormente para esa persoa era errónea ou era incorrecta, non? É dicir, esa espiral, evidentemente, é como unha bola de neve, non? É dicir, a medida que máis persoas caen no silencio, outras máis poden acabar facendo. Falábamos da... non sei canto tempo teño. Non me vou estender moito máis. Podes ter 20 ou 10 o que ti queiras. Pois eu creo que 10 e damos paso ao debate. Xa vou obviar algún par de vídeos que tiña por aí para non estenderme máis, porque penso que son reiterativos. Falaba ao principio de que hai censuras que se ven externamente e outras que quedan ocultadas, non? O exemplo de Brasil é moi evidente de como a censura podía ser visible ou quedar ocultada nunha ditadura, pero podíamos atopar censuras visibles e ocultadas na nosa sociedade actualmente. Hai censuras que se impoñen en cada momento, non? Que un poder se ve obrigado a impoñer día a día, que se ve obrigado a recordar cada día o xornalista ou o medio que aquel tema é mellor que non o toque ou é mellor que quede relegado no seu temario. E hai algunhas outras censuras que xa non é necesario repetir todos os días, non? É dicir, os medios practican a autocensura. Practican a autocensura por desgaste, por vontade de supervivencia, por ir guardando forzas para outras batallas. Entón, o medio, o xornalista decide que ese tema, de momento, non o imos tocar. Imos agardar outro momento, un momento que ás veces nunca chega. Ás veces o xornalista exerce unha autocensura dentro do seu propio medio. De feito, ás veces, nin sequera o propio medio lle dixo que non podía tratar ese tema, non? Pero el sabe, introduciuse unha cultura xornalística, uns valores, no que ele é perfectamente consciente de que ese tema non se pode tratar no seu medio. El sabe que hai publicidade desa institución ou desa empresa no seu medio, sabe que a situación económica do seu medio é precaria, sempre o é, en case todos os medios o é, e o xornalista interiorizou que non pode falar dese tema. Hai censuras que mesmo pasan inadvertidas para aquel que a exerce, non? Esta interiorización da cultura ou dos temas que son tratables en un medio chega a un nivel tan profundo, un nivel tan subconsciente, que directamente, por rutina, por inercia, ou porque considera que aquilo é o que se debe facer, de forma sincera, seguramente, o xornalista opta por descartar ese tema. Ás veces descartanse temas porque é complicado tratar certos temas a un nivel de tempo profesional, non? É moito máis fácil repetir a versión oficial, unha versión que é repetida por grandes emisores, por un gabinete de prensa poderoso, que che entrega unha información case completa, que ademais vai celebrar cando publiques esa información, que vai agasallar o teu medio, o teu director ademais vai agasallarte posteriormente por tratar ese tema dese determinado xeito. En cambio, tratar certos temas incómodos é complicado a nivel temporal. Tes que baixar a rúa para falar con persoas que non sempre están disponibles, persoas que, polo que sexas, exercen resistencia, é difícil falar con elas. Isto forma parte do xornalismo de investigación. Mesmo cando das cun feito contrastado, contrastado con a fonte inicial e contrastado coa realidade, ti sabes que iso é así, tens que contrastalo posteriormente, non? Cunha fonte que de novo che pon obstáculos no camiño, non? O xornalismo de investigación, que case sempre é un xornalismo incómodo, é complicado de facer, é caro de facer. Tens que dedicarlle horas e as horas, para unha persoa que cobra un salario, teñen un valor económico, non? Non todos os medios poden permitir iso nese escenario de precariedade económica que é o que define a súa realidade e o que vai definir tamén os seus límites. Estes grandes poderes, polo tanto, sexan públicos ou privados, teñen unha gran capacidade para impoñer os seus temas, non? Esa sobreinformación, hiperinformación, non? Como se falaba ao principio, que é moi abafante
tanto para o xornalista como para o receptor, penso, non? É dicir, acaba facendo que todos os temas, que un tema que un xornalista quere tratar acabe diluído, non? Entre moitos outros, moitas veces relegado, e, por suposto, acaba diluído no temario dos medios, non? Moitas veces un medio publica de todo, pero aquilo que publica e que é máis complexo e máis incómodo para o poder acaba relegado a unha esquiniña, non? Tanto nos medios privados como, por suposto, nos medios públicos, cando aqueles non funcionan con completa liberdade, non? Nese caso vou citar a Humberto Eco, non? Que analizou moi ben a manipulación que se exerce nos medios. El falaba dos medios públicos. Pódense aplicar, penso, que os medios privados cando aqueles teñen un funcionamento moi vertical, non? É dicir, cunha serie de obxectivos moi determinados de afinidade co poder, de forma continuada, e cando a mensaxe que queren lanzar é moi clara e moi pegada tamén a esas teses oficiais, non? Humberto Eco publicou esas 10 regras da manipulación, que eran unhas técnicas que non necesariamente implicaban unha censura directa, de feito non o eran como tal, ou unha mentira, non? Pódese mentir sen, ou pódese non mentir, pero tampouco sen dicir a verdade. E, en todo caso, esas técnicas ou esas regras de manipulación exercen uns límites brutais no proceso de relato da realidade. Había 10 consellos, penso que moitos nos poden soar nos nosos medios públicos aquí en Galicia e tamén no conxunto do Estado. É dicir, que cando os medios públicos pasaron por épocas mellores ou peores, penso que na actualidade en Galicia, de logo, non pasan pola súa mellor época, e estas regras de manipulación penso que son moi aplicables ao funcionamento da televisión de Galicia, sobre todo, e da Radio Galega. Dicía Humberto Eco que a noticia verdadeiramente orientada non require dun comentario aberto, senón que pode basearse simplemente na elección dos adxetivos en un acertado xogo de contraposicións. Basta un adxetivo ou unha palabra fetiche con connotacións positivas para vender un tema que nos interesa vender. Estas regras serven tamén para ocultar outros temas, non? Dicía Eco que cando pasa algo que o medio non quere difundir, sobre todo cando é algo inesperado, cando o poder exerza quen o exerza, aínda non deu as indicacións precisas sobre como traballar ante esa situación. Humberto Eco recomenda que ante a dúbida é mellor calar. É dicir, evitar no posible aqueles temas que poidan resultar espiñentos ou ter unha volta negativa para o poder. Cando suceden un destes acontecementos inesperados, recomenda ao medio público neste caso, creo que está falando máis ben dunha televisión ou dunha radio, ofrecer a noticia completa só cando a prensa escrita xa a difundiu primeiro. É dicir, calar o que interesa, pero se non hai máis remedio, e para non perder credibilidade, agardar a que outros disparen primeiro. Mesmo cando haxa que publicar esa nova, cando a nova estea na opinión pública e todos os medios o odean, mesmo o teu, é mellor poñer a noticia incómoda onde ninguén a espera, ou cando xa se dea dala dun xeito rutineiro e cun mínimo de información. Cantas veces vemos nos nosos medios públicos que unha noticia realmente importante, unha noticia que non se pode ocultar, é relegada aos últimos minutos do informativo. É unha técnica utilizada habitualmente. Os últimos minutos do informativo, tratada de forma moi rápida, evidentemente. Un minuto de información, case cunha voz en off sobre unhas imaxes descontextualizadas, e dunha maneira, case diría que aburrida, non? É dicir, eu traio aquí o vídeo de Alfredo Urdaci dando conta da sentencia, non? Que no ano 2002, a sentencia pode que sexa 2003, a folga xeral do 2002, cando un tribunal decretou que se incumplira a liberdade sindical dentro da televisión española, non houve máis remedio que para Urdaci que
ler a sentenza, non? Como así estipulaba, penso que era que en todos os informativos do día, pero fixo ao final de todo, descontextualizado do propio informativo, sobre un fondo negro, e ademais con esa letanía que eu penso que serviu máis para chamar a atención que para outra cousa, non? Pero ese CCO que quedou como gran símbolo da manipulación. Sí, 2 minutos e a conclusión outros 2. Para rematar, Humberto Eco, en ese sentido, acalle moi ben aquí, as noticias importantes deben darse só oralmente. As irrelevantes poden e deben ser filmadas. E además dicía que só se darán imaxes das cousas importantes se ocorren no estranxeiro. Dicía finalmente como conclusión que a censura só intervén cando a camuflaxe está fallando e corre perigo de ser transgredida. De aquí podemos o termo de censura, censura como algo que se exerce abertamente, aquilo que eu tamén chamei censura, pero outros límites máis sutís, esta camuflaxe que permite o poder exercer a mesma censura pero de outro xeito. Só cando eses límites, esa camuflaxe falla, a autoridade detentora dun segredo arrógase o dereito de prohibir a súa publicación. Só cando fallan os sistemas de ocultación, de falsamento da realidade, comeza a mentira. Pero as máis das veces non é necesario mentir, hai outro tipo de mecanismos. E xa para rematar, de novo indo a esa contraposición entre silencio e ruído, tamén se dixo que nunha ditadura a censura é como un cuarto escuro, é dicir, é todo escuridade, é todo silencio, non se ve nada, nada se pode difundir, nada se pode ver. Aquela persoa que está no cuarto escuro non sabe o que pasa na realidade, na sociedade ao seu redor. En cambio, nun sistema democrático, e podemos aplicalo á actualidade, cando os medios funcionan mal e cando estes límites económicos tan fortes, a censura é todo o contrario, é un cuarto cunha luz tan brillante, moi brillante que nos cega, que non nos deixa ver, é como un foco que nos apunta directamente, esa contraposición entre o silencio e o ruido extremo, pero que fronte a esa luz que nos cega tampouco vemos nada, non vemos o que temos diante. Dende logo, fronte a uns límites ou outros, os límites das censuras normativamente é imposible vadealos, nas democracias pódese vadear exercendo o xornalismo, pero con eses límites que comentei. E, polo tanto, simplemente como conclusión, fronte a esas censuras, fronte a eses silencios, a única resposta que se pode opoñer é a do xornalismo. É inxenuo, moitas veces os que exercemos a profesión non queremos realmente naquilo que dicimos, naquilo que o xornalismo pode cambiar as cousas, naquilo que o bo xornalismo pode cambiar as cousas, pero, dende logo, é a nosa única ferramenta. Aquilo que, como sociedade, temos para organizarnos, ter unha visión, unha comprensión axeitada da sociedade e xerar coñecemento, como dicía Carmen, xerar información, xerar debate e xerar un relato compartido entre todos para mellorar esta sociedade. Non vou continuar, penso que hai ainda uns minutiños para o debate. Aproveitamos entón esta xenerosidade de Marcos de deixarlle espazo ás persoas que estades aquí, porque, a ver, eu lle faría unha entrevista a partir disto. Estaría aquí falando con el moito rato, pero creo que debes ser vos que nos axudedes a abrir o coloquio. Veña, vai te dar o micrófono. Vale. Sí. Bueno, eu teño unha voz. No, pero é para quen desde fora está seguindo... Vale, moi ben, pois, ante todo, bons días a todos e todas. E eu quero contar un caso concreto, porque así, coas experiencias, é o millor reflexo un pouco do que falou Marcos, non? Entón, o meu caso concreto é que, polo tema Gürtel, pois eu presentei no Parlamento de Galicia, non son parlamentario, pero evidentemente tiña bastante enfado con ese tema e entón, se me permitides,
podemos comentalo, vou a explicar un caso práctico que aconteceu en Galicia. Se me permite só unha cousa, Sí. para que saibades como está previsto o programa, teóricamente ás 11 debería de comezar a seguinte mesa. Polo tanto, tamén vos rogo que nos poidamos facer o máis sintético posible para poder llegar a algún paso a unha persona Entendo, máis. pero que quero explicar, teño que leelo e me leva, porque Sí, senón non me... É o seguinte, o día 25 de maio, data en que os xuíces dictaron sentencias sobre a Gürtel, a Radio Televisión Galega debería ter sacado esta información como primeira noticia do día nos telexornales e adecarlle, pola súa importancia e interese público, suficiente tempo para informar desta sentencia para os galegos e as galegas. Pola contra, neste telexornal falouse da pirotécnica de Tú e dos problemas da marea, dos drons, da protección de datos. En definitiva, o que quero decir é que a televisión galega dedicoulle solamente 40 segundos ao final, moi de pasada, como decía Marcos. Entón, eu o que preguntaba era, dado que esta desinformación e manipulación informativa acontece habitualmente, especialmente cando as noticias afectan o seu partido, desexo manifestarlle o meu cabreo por ter unha televisión galega que debería ser pública, pois apagamos todos, só exclusivamente os seus servicios. Eso sería o servicio do PP, vamos. Segundo, en que tipo de democracia vivimos os galegos e as galegas se os medios públicos están atados e ben atados, como no franquismo? Aí deixo a cuestión un pouco para reafirmarme no que explicou Marcos no caso da Gürtel. Despois, houbo un debate no Parlamento no cual o señor Santalices cortoulle aos parlamentarios a actuación basándose nunha lei, o sea que incluso no propio Parlamento hai censura. Aquí, por exemplo, me parece que estuvo Carmen Adán como parlamentaria en un período, seguramente sabrá máis que a min deste asunto, pero evidentemente a donde quero chegar é que hai censura nos medios públicos e, como os medios privados están atados pola economía que tamén falaba Marcos, tamén censura nos medios privados. Eso é o que quería comentar. Moitas grazas por o esforzo de síntese. Comentaba con Marcos que podíamos abrir este turno de preguntas e deixarlle a él un turno final para que poda responder a todo xunto. Hai algunha outra cuestión, Tereixa? Espera que te vanche dar o micrófono. Gracias. Unha pregunta rápida, pero unha reflexión partindo da túa primeira imaxe de Galloso e o Nunca Máis, que me fai lembrar un comento de hai moi pouco tempo, cando estábamos debatindo en Galicia quen iba a sustituir ao señor Feijóo, e Manolo Rivas, coa súa ironía tan maravillosa, dixo: Galloso. Galloso é a persona indicada polo seu predicamento en lugar de tantos anos. Por iso te agradezo esas imaxes. Como traballador de praza pública, canto tedes que autocensurarvos ou silenciar para poder sobrevivir? Gracias. Algunha outra intervención? Ali. Ben, bo día. Eu creo que, vamos, non son xornalista nin teño nada que ver cos medios de comunicación, simplemente son unha cidadán que me preocupa a información e a situación do que pasa. E o mellor que vir aquí tiña que ir a unha psicóloga, pero vamos a ver, eu, de verdad, estou agobiada en estes momentos polas desinformacións, manipulacións, bombardeo permanente de comunicacións e de informacións que non sabes realmente a que aterte e que non sabes realmente a donde ir para contras. Terías que estar facendo un máster permanente en comunicación para poder dilucidar a situación real da información que se nos transmite polos múltiples medios. E eu non sei se a todo o mundo lle pasa, pero eu digo sinceramente, a min crea en min eso unha situación de angustia. Eu non sei se a sociedade en xeral, a nivel individual, lles acontece isto, pero a min pásame. É dicir, esa ansia de querer saber e estar adecuadamente informada e non deixarte manipular coa contradición de non ser capaz de facelo. Grazas.
Moitísimas grazas. Algúnha outra intervención? Estamos a tempo. De momento hai unha sobre medios públicos, outra sobre autocensura e outra sobre como se sinte o público. Creo que hai espectro. Sí, intentarei tampouco non estenderme por se mesmo hai posibilidade de devolver o debate ao público, porque ademais penso que podo resolvelo con rapidez os tres temas. O dos medios públicos podo resolvelo con rapidez porque é tan difícil de resolver con rapidez que non me vou estender. Evidentemente, os medios públicos en Galicia non se exerce un xornalismo de calidade e non se exerce un xornalismo libre. Hai medios públicos no Estado español que, sen ser perfectos, sí poderían ser un mellor exemplo. E penso que as solucións terían que vir por este tipo de esquemas nos que os xornalistas teñen maior autonomía e nas que os poderes públicos, neste caso do goberno galego, exercen un menor control, tanto na designación dos directores xerais como despois nos seguintes esquemas, digamos, de control. E son os medios públicos que temos. Non me vou estender porque os propios traballadores e traballadoras levan meses, anos, moitísimos xa venres negros denunciando esta situación e a situación é coñecida, non? E fronte ás promesas políticas de cambio nunca cambia. Houve algunhas épocas nas que era un poquinho mellor e outras nas que seguramente era un pouco peor, pero non se exerce, non hai xornalismo libre nos medios de comunicación galegos, está claro. Sobre Praza, pode ser un exemplo de se hai xornalismo libre nun medio privado, digital, pequeno. Os nosos límites son a economía, como xa dixen. Sempre dixemos, además, cando puxemos en marcha a Praza no 2011, bueno, naceu no 12, que a nosa liberdade iba a vir da confianza dos lectores e das lectoras, non? É dicir, nós non recibimos subvencións, temos dúas vías de financiamento, a publicidade e as achegas dos lectores e das lectoras, non? Dos suscriptores ou suscriptoras, aínda que non temos contidos pechados. Na medida en que esta segunda parte, non? Os lectores pesen máis, teremos maior liberdade para exercer xornalismo. Ou, polo menos, estaremos ligados a eles, non? É dicir, teremos que contentalos a eles e a elas. Na medida en que dependamos máis da publicidade, estaremos tamén, seremos máis dependentes deses poderes públicos ou privados. Afortunadamente, dependemos máis dos lectores que da publicidade. Afortunadamente, por desgracia, porque se tivésemos máis publicidade, igual era o contrario, pero non a temos. Aínda que o mercado publicitario mellorou algo, temos publicidade privada e temos publicidade pública, pero, dende logo, non temos publicidade pública nin da Xunta, agás unhas insercións mínimas, penso que cada ano nos pagan uns 200 euros o ano. Evidentemente, iso non nos condiciona a hora de informar sobre o goberno galego, porque nos daría igual que nos quitasen esos 200 euros. E a publicidade pública ou privada que sí que temos de outros anunciantes condiciónanos mínimamente, e iso é certo, é un recoñecemento, no sentido de ser cuidadosos cando publicamos información sobre eses anunciantes. Dende logo, somos máis cuidadosos a hora de contrastar unha información que se publicamos información dunha entidade co que non temos relación económica. Eso, dende logo, tampouco somos suicidas, non imos facer enfadar de forma gratuita a un anunciante, pero, dende logo, hai temas que non se poden ocultar. En eses casos, exercemos unha dupla, tripla ou cuádruple mecanismo de comprobación da información. E intentamos, seguramente na linguaxe ou no ton que empregamos neses casos, conternos un pouco máis, seguramente si existe esa contención, pero non tanto nos temas que se publican ou non se publican. E, por suposto, naquelas institucións co que non temos relación económica, non hai ningún tipo de límite. Ás veces dicimos, o gallá houvese algún límite, o gallá nos puxesen publicidade para vernos na tesitura de se publicamos ou non esa información, pero coa Xunta, dende logo, nestes 10 anos non nos pasou de momento. E sobre ese facer un máster para informarnos, eu creo que cada vez é máis difícil estar ben informado.
é un paradoxo, tendo en conta que cada vez hai máis medios de información, maior oferta, o mercado está máis fragmentado e, polo tanto, hai máis temáticas, aparentemente case cada ideoloxía ten o seu medio e poderíamos consumir aquilo que queremos consumir. O que pasa que con iso seguramente nin nos facemos unha visión clara da realidade e mesmo aqueles medios nos que aparentemente podemos confiar, dende logo hai contrastar información con outras versións. É un esforzo. Informarse require dun esforzo grande. Mesmo aqueles que temos moita experiencia en manexarnos con medios e aqueles que eu podo ler 20 medios cada mañán distintos, por práctica profesional, por rutina, pero, primeiro, dende logo, non todo o mundo lee 20 medios, a maior parte da xente pode ler se lee ou cheganlle os inputs a través das redes sociais de forma moi fragmentada e sesgada, e mesmo así, o tipo de lectura que se fai dunha información tamén pode ser máis profunda ou menos profunda. Tens que saber se podes confiar nesa fonte, nese tema determinado, se ese medio ten unhas vinculacións económicas con aquilo que se conta ou non. Tens que ter un pouco de experiencia previa como lector para saber se podes confiar nese medio, nese xornalista, porque igual xa che defraudou noutras ocasións. Informarse require dun gran esforzo e require de tempo e non todo o mundo, de feito moi pouca xente ten ese tempo e esas ganas para informarse. E iso que fai é que hoxe en día todos esteamos moi pouco e sobre todo moi mal informados. Mesmo eu, recoñéceme como xornalista, estou cada vez peor informado. Dende logo, as persoas que me rodean, da miña contorna, titulados universitarios, profesionais cunha gran bagaxe tamén de consumo de medios, están terriblemente desinformados tamén. Bueno, moitísimas gracias, Marcos, a ti, a todas as persoas que interviron. Eu quería despedir isto lembrando que sigue vixente unha lei que coñecemos como Lei Mordaza, que cumpre xa 7 anos, Lei de Protección da Seguridade Cidadá, que o Estado español caeu o punto número 32 da Clasificación Mundial de Liberdade de Imprensa e que un dos argumentos que se barallan para explicar isto é precisamente o medo dos profesionais non só a como exercen o seu presente, sino a ter traballo no futuro, a precarización laboral. Seguramente que esta actividade nos axudará a ter isto como unha preocupación colectiva presente e permanente. E a seguinte mesa redonda, que vai moderar Luís Álvarez Pousa, fala de facer xornalismo en galego. Eu creo que xa podedes pasar, Luís, intervirán, xa o dirás ti, Víctor Freixanes e María Olleiro. E moitas grazas, Marcos. A ti.